de motivos, porque é certo que o señor Losada, que é un diputado con experiencia en este Parlamento e un brillante portavoz, ademais, que foi do seu grupo durante un tempo, creo que tampouco foi das intervencións máis acertadas, porque falou de todo menos da iniciativa que traía ao Parlamento. É certo que tamén outros xa levamos aquí un tempo, entonces vamos tratar de facer a exposición pola exposición de motivos que traería a iniciativa, porque senón era para decir desto non nos enteramos de nada e nada temos que falar despois de escoitar ao señor Losada. Pero, dito isto, eu teño que dicir que desde o Grupo Popular e tamén desde a Xunta de Galicia, por suposto que sí, somos partidarios de impulsar todas as medidas que contribuyan a modernizar a flota pesqueira galega, especialmente toda a flota en general, pero aquí estamos a falar da flota de altura e da flota de gran altura. Son do noso interés todas as iniciativas que poidan adoptarse en apoio das nosas flotas que operan, neste caso estamos a falar de flota que opera en augas internacionais, e en especial aquelas propostas que xurdan do sector. E esta é unha iniciativa que xurde do sector, unha iniciativa que o Partido Socialista fai súa, igual que podía facer calquer outro grupo da Cámara, pero é unha iniciativa que xurde do sector, que xurde dos armadores de Vigo e que o Partido Socialista fai del. É certo que hai algúns aspectos da iniciativa que presenta o señor Losada que non podemos concordar, que teñen que ver coas mencións que fai vostede ao IGAPE, por exemplo, no seu punto número 2, porque, ademais, créame que dudamos de que, pola naturaleza dos investimentos a impulsar, estes sexan as ferramentas máis axeitadas. Nós somos favorables a deseñar un plan de apoio aos hosteleiros galegos e á industria auxiliar para a renovación da flota de altura. Pero nós entendemos que ese plan tiría mellor cabida na Consellería do Mar que no IGAPE, e vamos a dicir por qué. Precisamente facendo uso con cargo ao Fondo Europeo Marítimo de Pesca. Non sei se sabe vostede que España leva máis do 50% do Fondo Marítimo da Pesca, ano 2016-2020, do cual Galicia leva unha boa parte de eses fondos, que ademais en moitos casos é incompatible con outros fondos dos que fai uso habitualmente, neste caso ao que fai vostede referencia, o IGAPE, que en moitos aspectos proíbe expresamente financiar actividades relacionadas directa ou indirectamente ca pesca, e por eso nós vemos mellor o enfoque de enfocalo a través da Consellería do Mar, que é quen ten todas esas competencias. Depois, no punto número 6, nós non podemos apoiar ese punto. Non podemos apoiar ese punto porque o control sobre as condicións do traballo é unha tarefa que se desenvolve sempre. É unha obriga legal. É unha obriga legal. Polo tanto, acordar que o Goberno xa faiga por lei é tanto como asegurar que non se está facendo. E iso non lle é certo. E, finalmente, tampouco vemos susceptible de apoiar o incluído no punto número 7. Non cabe solicitar un novo tax list. O Tribunal de Xusticia da Unión Europea ven de confirmar a labor realizada pola Xunta, polo Goberno, polas empresas e os traballadores no seu diseño blindando. E neste senso, compre lembrar, que xa se dixo aquí, que foi un socialista de infausto recordo para Galicia, o señor Almunia, quen, como comisario da competencia, decidiu abrir un expediente a España por este sistema, e que supuxo un gran lastre para os nosos hosteleiros, en especial para a construción civil. O que si me alegra é que o Partido Socialista, que xa vexo que estes días andan vostedes non dan organizado moi ben a casa, e é dicir, non organizan nin a súa casa para canto máis querer organizar o resto. E voulle poñer un exemplo desa desorganización que se traen vostedes. Por un lado, traen á Comisión Sexta esta iniciativa, que
que nos parece ben. Nós estaríamos de acordo, ademais, xa llo digo, nós apoiaríamos, se vostede nos permite votar por puntos, a iniciativa ten 7 puntos. Apoiaríamos o punto 1, apoiaríamos o punto 3, apoiaríamos o 4 e o 5. E apoiaríamos o 2, eliminamos a referencia que fai vostede ao IGAPE. Tamén lle apoiaríamos. Por lo cual, apoiaríamos de 5 de 7. Pero o que nos sorprende é que falen vostedes de apoiar a frota de altura e de gran altura na Comisión Sexta. Porque cando un compañeiro seu, concretamente compañeiro de escaño e compañeiro de grupo, o señor Val, que é o voceiro do mar do Grupo Socialista, non quiso votar favorablemente hai moi poucos días nesta comisión a unha iniciativa do Grupo Popular en apoio desta mesma flota, na Comisión Octava. Na Comisión Octava. Non apoiou medidas que tamén desde o propio sector estaban reclamando. Por iso que eu teño que felicitalo a vostede. Teño que felicitalo a vostede por rectificar. E teño que felicitalo a vostede por amosar, neste caso, unha maior responsabilidade do seu grupo con esta flota. Porque supoño que, como comprenderá, será fruto deses desacordos que parece ser que traen vostedes estes días no propio seno do grupo parlamentario, que parece que tamén visto o que trae vostede e o que votou fai poucos días outro compañeiro vostede, pois parece ser que eses desacordos o mellor non veñen xa de ahora mismo, senón que veñen de tempos atrás. Esperamos que todo saia ben, esperamos tamén que vostedes se poñan de acordo neste fin de semana e que o martes non diemos outro espectáculo máis neste Parlamento por parte do Partido Socialista. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Balseiro. Señor Losada, turno para pechar a súa iniciativa. Gracias, señora presidenta. Bueno, primeiro agradecerlle especialmente ao señor Balseiro a súa preocupación pola